Pois saudamos, lle damos a boa noite e a benvida a José Antonio Santamaría, patrón maior da Cofradía de Aguiño. Benvido, como estamos? Hola, boas tardes a todos, sempre un gusto vir aquí a veros. Bueno, e nos compartir con vos este tempo e esta información para os veciños das Rías Baixas, non só para os veciños asociados, membros da Cofradía e veciños de Ribeira, sino o resto, porque sodes unha cofradía singular, e aparte de ser singular, este sábado tendes un acontecimiento pois importantísimo. Cumplides 100 anos. É moi Sábado, importante, sí. 19, en 1924 empezaba isto a andar. En 1924 foi o ano no que un grupo de xente a nivel social, asociativo, pois xuntáronse ca idea pois de mirar un pouco os intereses dos mariñeiros, a maneira de buscar dunha millora en xeral para os mariñeiros, e despois de feito de aí naceu o pósito de cofradías, que daquela chamábanse pósitos, había un presidente e chamábanse pósitos, e aí foi onde empezou a resurgir o tema da cofradía en sí en ese ano, e despois de aí pois xa foi retomando pouco a pouco a importancia, pasando por moitas facetas na historia da propia entidade, como na nosa, como na maioría, que ao final a cofradía era unha entidade de dereito público que ao mesmo tempo pois tamén iba dirixida non solamente aos mariñeiros, sino que lendo as atas que teño, gracias a onde estou, teño para ler as atas antiguas das reunións e tal, bueno, era como se fora un pequeno ayuntamiento, por así decir, un pequeno concello entre ese grupo de xente, axudaban uns aos outros e pagábase a un profesor para ver unhas escolas, había tamén unha sala que se dedicaba ao médico, a un médico que viña ali, algo, a verdade é que algo impresionante. O asociacionismo, que ainda sigue habendo hoxe, que logo despois falamos das asociacións que están dentro da cofradía. O asociacionismo, que empeza aí no 1924, pero hoxe o Porto de Ribeira é o primeiro porto da Unión Europea de pesca de baixura. Ribeira, ao noso lado, sí que é o primeiro importante. Nós no seu día, tamén nos anos 60, 70... Bueno, pero vos prestades e colaborades e facedes grande ao Porto de Ribeira tamén. Claro que sí, nós tamén contribuímos a nos asento nos mariñeiros, pois tamén aportamos ali as nosas ventas derivadas sobre todo de peixe. Depois o marisco, pois temos a nosa lonxa onde prácticamente o 80 ou 80 e pico por cento pois vendese na nosa lonxa. Lógicamente non temos 100 anos, nin vamos a entrar en detalle por 100 anos, pero como resumiría para o resto da audiencia, incluso para os que non son da costa, senón un poquinho máis do interior, todos estos 100 anos desde a creación do pósito, o que acaba sendo hoxe e que entendemos todos como cofradía, pero tamén, digamos que a fábrica de xeo, as naves para as redeiras, a maquinaria, os locales, todo este crecemento hasta hoxe, como foi? Porque ademais é importantísimo, claro. Eu podo falar sobre todo da miña cofradía. A miña cofradía, desde que foi pósito, digo porque casi todas as cofradías un pouquiño pois aseméllanse moito, pero con todo eso a nosa cofradía pois desde que saleu o pósito, de aí a que fixera as primeiras partes asociativas con respecto non solamente á cofradía ou ao mesmo pósito, sino tamén a axudar a xente do pobo, pois de aí despois foi tirando un pouquiño máis o que é servicios do propio mariñeiro, como son a fábrica de xeo, como foi a propia lonxa, que xa é a segunda que temos, despois vai subindo, vai crecendo con respecto á demanda, e despois depende tamén ao sistema de traballo que se teña. Nos tuvemos a fai anos, tuvemos o boom, por así decirlo, do que é o canto, do que é do peixe de palangre e tamén do cerco, tiñamos unha flota moi importante, mente se durou, entonces claro, aí eso tamén foi un auge moi grande. Despois houve unha reconversión cando faltou eses bancos, cando faltaron de pesca, e daí foi cando se cambiou un pouquiño a orientación do peixe, un pouco máis relevante hacia o marisqueo e recursos específicos que lle chamamos hoxe en día. Ten moitas ventaxas, aparte, en todos os sitios, todos os povos, o importante é a xente, non? Logo, todos os povos son bonitos, teñen as súas potencialidades, as súas riquezas, pero a de Aguiño, a de Carreira e Aguiño, que é como naceu isto, nace nunha zona fabulosa, non?
protexida, porque chegades incluso hasta a illa de Sálvora, non? A vosa zona, non? Asignada, e estades aí nese córner da ría. Sí, é mesmo a entrada ou a salida, como se lle quere chamar, á costa, e collo que as illas atlánticas son Sálvora e Illa de Sagres, pero despois collemos prácticamente hasta Suño, na parte que toca marítima. É o noso ámbito territorial, por así decirlo. E aí unha das cousas, cando se empeza digamos que a explotar o percebe como riqueza importante e como sector importante? Como sector importante, pois é a partir dos anos 70, 70 e pico, é como empeza a crecer un pouco non solamente a xente que se dedicaba a él, sino tamén a importancia do percebe en sí. Ademais temos fotos, sobre todo unha foto moi impactante que é da familia do meu presidente de Mariscadores, que é a familia deles que teñen unha especie de racimo de percebe, por así decirlo. Estamos falando dos anos 70 ou 60 e pico. Hoxe o percebe é o rei da cofradía, non? En volumen, en negocio... Sí, isto é por temporadas. Se vamos, por exemplo, se volvemos un pouco atrás, era a Meixa. A Meixa baixou un pouco a nivel xeral por todo o que é a ría en sí, e despois pasou a ser o percebe. O percebe aí mantense aí, pero tamén baixou bastante a produción, non aquí, na nosa confradía, sino en xeral. Entón, ao baixarte tamén un pouco percebe, houve un boom moi grande tamén no aspecto do ourizo tamén, que aínda que non corresponda a todos os socios da nosa confradía, é algo que dá moito auge económico e tamén ao mesmo tempo pois chama a atención nos medios de que é algo que subeu dun día para outro, por así decirlo, de precio e de demanda. É moi recente tamén a explotación do ourizo, non? A explotación do ourizo é hoxe en día, se non é a primeira, é a segunda máis importante. Igual non é a primeira porque os 8 recursos específicos están limitados tamén a días. Xa. Que senón pois sería seguramente das que máis... Pero explotan o ourizo desde cantos anos hai? Poucos? Non, o ourizo, de feito, se che podo decir antigamente, miña abuela iba ao ourizo. O que pasa que daquela era outro sistema. Se comercializaba xa? Tamén o comercializaba porque iban ao ourizo e vendían-no daquela hai moitos anos. O que me contaban meus avós é que viña unha barcaza, tipo barcaza ao mitad da ría, aquel día da semana, ou cada dous días da semana, e recollía o dos portos, iban a remos ou a vela, hasta casi máis ou menos a mitad da ría, e daí recollían, que era como se fora o comprador, e daí despois volvían para a terra. Quero decir que xa había comercialización, era moi distinta, está claro. Aquela non había unhas lonxas, nin ese produto era un produto que se vendía directamente nas lonxas. Outro sí, o peixe sí, o peixe é máis de toda a vida, pero meus avós, xa non é nin onte nin antonte, meus avós xa teñen andado a el. Cantas asociacións hai dentro da cofradía? Nós na nosa cofradía somos... Palangre, Cerco... O cerco máis ben, aínda que están dentro do noso povo e dentro da nosa cofradía tamén, e tamén estamos con eles. Os do cerco xa están un pouco máis derivados a nivel cooperativa, xa tiran ao outro lado. Despois, aínda que están con nós, despois tamén temos o que é a nivel de recursos específicos e a nivel marisqueo tamén e pesca, pero se se pode dicir na cofradía, os que están involucrados ou agora mesmo insertados na cofradía son o que a asociación o que é a agrupación de mariscadores, que chamamos, que no noso caso non temos recursos específicos, no noso caso dentro, como en outras cofradías, claro está, dentro da nosa cofradía temos unha agrupación de mariscadores que dentro dela recolle a todos os sectores involucrados no marisqueo e recursos específicos. Entonces é unha maneira para nós de que vaya a cousa máis ben organizada, porque están representados todos os sectores nunha mesma organización. Bueno, a importancia destas asociacións cada vez son singulares. Na Unión Europea non hai este sistema de organización, non? Na Unión Europea non sabemos exactamente o porqué, ou cando, ou como foi, non sabemos realmente que é o que pasa, pero está super demostrado de que nós somos, non por quitarlle méritos ás OPs que están de moda e que están aí, nós somos os que realmente temos non só un poder ante o que a xente que está con nós, senón que todo o que fai falta para servirlle ou para darlle ao mariñeiro, todo temos as cofradías, non desde agora,
senón desde que se iniciaron. Temos a venta daquela, a Seguridade Social, o que chamamos de sempre o Monte Pío, daquela tamén levaba a cofradía. Cando foi a hora do COVID, por dar máis mostras, nós, a cofradía, fomos quen de, estaba todo pechado, tanto ISM como a parte de Capitanía, tamén levábamos nós todo o traballo grosso por medio dos nosos funcionarios, neste caso, nos nosos traballadores da cofradía. Quero dicir con isto que as cofradías non teñen unha vista como teñen que ter en Europa. Non sei exactamente se non se lle dou forza bastante no seu día, non sei se non se lle dá agora, pero a iso vamos, nós estamos intentando, con este centenario, pois, vamos a ter dentro do noso programa pola mañán, durante o que é a mañán, un seminario que chamamos tamén, onde se vai a falar non solamente da nosa cofradía como centenaria, senón tamén do que eran as cofradías antes e onde van as cofradías. Despois falamos deso, pero isto dalle ventaxas ante a definición das políticas pesqueiras ou dalle inconvenientes? Porque moitas veces, incluso a potencia dos barcos e a potencia das embarcacións non se entenden en Europa para como nós necesitamos aquí, non? Nós, me refiero a vostedes. Non sabemos que pasa realmente, Antonio. Nós o que sabemos é que eu mismo co que é agora o presidente da Federación Galega, José Antonio Sieira, tamén estuvemos en Madrid fai uns anos, levamos un vídeo e demostramos ali no Ministerio, demostramos de que no caso dos motores era algo lóxico, non tiña ningún pero ao final pois quedámonos cas palabras, non houve nada. En Europa sei que xa se levou varias veces o tema dos motores, aínda foi peor porque aínda viñeron a mirar, chamáronse infinidade de veces a que viñeran mirar o noso traballo, non o noso, sino o resto dos mariscadores, das rías en sí, o traballo de tantas empresas que están en peligro de querer irse, o sea, de cansarse, non de que non lle vai nin mellor nin peor, de non querer seguir, bueno, parece ser que non interesa. Por falta de entendemento, por falta de entender que isto é o Atlántico, non? E que aquí na ría, pois, incluso os de dentro hai días que hai mala mar, non? Xa non é a nivel, claro, pero xa non é a nivel costa. A nivel ría tamén hai unha inclusión social que é totalmente distinta a outras partes de Europa. Entonces, se ti non ves aquí e o ves mirar aquí tal e como está, e vir con nosos na lancha, no barquiño, onde ti queiras. Sí, para comprender que non son caprichos, que son necesidades. Pero non sobran invitacións ás que mandamos, tanto por medio da Federación, que está aí ao día, tanto a galega como a provincial, tanto por a Federación Nacional tamén foi isto explicado, máis que explicado e elevado, pero nós vamos a seguir adiante, vamos a seguir reclamando e explicando de que non é que nós non teñamos nin que iramos, é que non nos escoitan, non nos queren escoitar, por decirlo así claro, que nós témolo claro, que non nos queren escoitar, e no momento que realmente vexan que realmente temos razón, pois entonces creo que se darán de conta do erro que levan cometendo desde fai moito tempo. O que si lamentamos é que este erro que siguen mantendo, que ao final o que está é baixando a flota, están desguazando, está baixando a flota, a xente está vendendo, as embarcacións non se volven a comprar, isto que está acabando, xa non digo co marisqueo, sino a pesca en xeral. Por iso que estamos falando de política de pesca é totalmente absurda, non nos leva a nada. O único que leva é que se nós vamos a salir perjudicados a nivel Galicia, a nivel España, vai salir perjudicada a Europa tamén, porque vais a perder moita parte dos nosos produtos e da nosa calidade. E da nosa forma de vivir, non? E de entender toda esta... Porque ao fin e ao cabo o que vostedes pescan é traballo, son cartos, é riqueza, pero é riqueza non só para vostedes, para todos. Para todo o mundo, está claro. Para todo o mundo, aí entra a roda, non? A roda da economía. A roda de que é moi grande, é moi extensa. E, ademais, unha maneira de vivir, unha maneira de unha cultura de relación cos produtos do mar, non? E co cultivo do mar, co aproveitamento dos recursos do mar, non? Está claro, e se queren presumir de eficiencia ao mesmo tempo, se queren presumir un pouquiño de cuidado ao recurso, que é mellor que nós que estamos ao día en eso. Que singularidades ten máis podríamos decir, a cofradía? Polas actividades, pola zona acotada e tal. Cales son están dentro do Parque Nacional das Illas Atlánticas, pero ademais queren facer unha intención, ou sería bo, ou teñen pretensión, ou están traballando nunha reserva mariña que lle dera máis protección e máis, digamos que, mellores maneiras ou algo?
nós sempre estuvemos dispostos desde o minuto cero sempre intentar mellorar e ter unha sostenibilidade do recurso, porque eso vai-nos na vida, vai-nos na carne. O que pasa é que, claro, sempre que sea algo que non nos limite hasta o momento de nós non poder sobrevivir. Nós sempre estuvemos a man das Illas Atlánticas, aí está Pepín como director e como presidente, e sabe perfectamente que temos feito cousas e labouras con eles, estamos traballando conjuntamente para o que faga falta, porque se a eles lleven de que estea ben o que realmente non só o parque, sino en toda a ría, máis nos ven a nós que o noso sustento para nós é máis para os que veñan, que é o que hai que pensar. Claro, hai que pensar que isto no futuro. Se lle parece, falamos un pouquiño do programa do centenario e da xornada da inauguración do primeiro seminario sobre as cofradías de pescadores como modelo de ordenamento, lógicamente da pesca, de Galicia no século que estamos. Isto é programa 19, este 19 de outubro. E aí estará vostede no acto de inauguración, vostede como patrón maior da cofradía de Aguiño Carreira, o conselleiro do Mar e o alcalde de Ribeira, non? Sí, despois tamén estarán algunhas... O contido, vamos ao contido. Que se quere falar aí, que se quere poñer en valor e cales son os temas a tratar, señor Santamaría? O contido é ben sencillo, o contido ben desde o que é o antes e o despois. Queremos alargar, por así decirlo, o que é o centenario, que é en ese mismo día, así como despois temos o evento de descubrimento de placa. O que queremos é, pola mañán, pois, ter unha charla, por así decirlo, que ven a ser o seminario, con as persoas que entenden de varios aspectos en sí, para determinar o que foi o fundamento é o inicio das cofradías, ou dos pósitos neste caso, despois por a parte histórica, despois haberá outra parte na que representarán, falando das cofradías, o sendía, e despois a parte do que é o futuro das cofradías e onde nos leva, tal e como vamos con esta maneira de gobernanza ou de lidiar como estamos lidiando a nivel Europa e a nivel nacional. Que os expertos axuden un pouquiño a poñer, digamos que a explicar o contexto que temos ahora mismo e como se pode traballar para mellorarlo, non? Claro. E está aberto ao sector, aos interesados, aos curiosos, aos estudiosos, ou só é para a cofradía? Claro que sí, é algo público e gratuito, isso é para que a xente, o que non entenda de cofradías, aí vai darse de conta de como funcionaban hasta os nosos días. Tamén interesaríame poder estar aí toda a mañán, non? Eu creo que é interesante para calquera, tanto a parte da mañán como a da tarde. A da tarde un poquinho máis nostálgica, un poquinho máis institucional, por así decirlo, que é a partir das 5 da tarde, e pois a primeira parte, que é da mañán, é algo máis ben cultural, podemos chamalo cultural, e informativo, para que o que non sabe, pois aprende o que sepa. Pois tamén hai unha especie de intervención despois que se fai como de preguntas e respostas aos que están ali, de ponentes, incluído eu tamén, para que así pois algún que non sepa o que queira preguntar, pois para levar a cousa un poquinho máis... un coloquio, unha... Sí, un pequeno coloquio de unhas preguntas e respostas, e que se poida reflexionar sobre os temas. Nós creemos que é algo moi importante, non solamente por este día en concreto, sino porque é algo que, si non é que nos queiramos mover toda a masa social con respecto ás cofradías, pero si queremos, máis o meu compañeiro que me está axudando, que é Ciprián Rivas, que é unha persona catedrática que sabe na materia tamén de cofradías, pois eu creo que é unha maneira de que podamos empujar un pouquiño o que é o interés, o que é a importancia do que son as cofradías en sí, e dai pois darlle pé non a este seminario, sino a máis seminarios onde xente como vai a vir, que está entendida na materia, cada un no seu aspecto, tanto históricamente como para o futuro, de como está ahora mesmo en Europa, para que así pois podamos axudar un pouquiño a renombrar e darlle un pouco máis de vida a isto, e de que se mova un pouco máis isto con respecto ao que nos temos ás cofradías. E pola tarde? Pola tarde en que consiste? Habrá algunha medalla, reconocimientos, o mariñeiro máis antigo? Pola tarde temos, para min é o evento nostálgico, que é o principal, para min o máis importante da tarde, porque lógicamente... Vai tocar a fibra, non? Sí, porque, a ver, a min tócame en varios aspectos. Unha porque a miña familia pois estuvo desde o minuto cero daquela, cando foi... antiguamente, cando foi o inicio do depósito, pois un tío de miña nai era un funcionario de Madrid, e foi un dos que empezou a mover o papeleo, empezou a mover todo con respecto aos demais mariñeiros para poder crear. Entonces
son as casualidades da vida, tal, de estar toda a vida na cofradía vinculado como no Cabildo, na agrupación de mariscadores, pois cheguei a este onde cheguei, pedironmo de patrón maior, e entonces unha das cousas que máis me anhelaba a min era poder presidir de facer o centenario para reconocer o que o que vai a ser pola tarde, reconocer o que é hasta onde chegamos, a xente que está de antes, desde aquel principio, daquel grupo de xente que empezou aí en honor a eles, porque gracias a eles temos a cofradía como a temos. Ainda que nos axudáramos e a mantuvéramos, hubo que creala, naqueles tempos, despois da guerra tamén, na guerra incluída, a guerra civil, e sigo adiante, son 100 anos, o mérito vai para eles, e con isto pois o que queremos é ás 5 da tarde dar un descubrimento de placa que está para vir o conselleiro de pesca Alfonso Villares, entre outras autoridades, claro está, e despois de aí pois irémonos ali a un sitio cercano, porque estamos así en obras un pouco na cofradía, temos un sitio cercano aí ao lado andando, que debaixo da Casa do Mar temos un auditorio pequeno, donde aí é onde vamos a facer o seminario en sí, e ás 5 e algo da tarde, despois de descubrir a placa, pois haberá 6 persoas que serán as que levarán, non eles a esta distinción, que quero que quede ben claro, senón que van a levar cada unha delas 3 mulleres e 3 homes, van a levar un diploma, non só para eles, senón en honor a esa xente de que ven detrás dos que están, aínda, e dos que non están. Pero estou falando de que esta xente, hai xente como no caso dos homes, que razonablemente empezaron máis nas cofradías dos homes, daquela a muller pois non había esa cultura, esa maneira de pensar, agora sí, gracias a Dios, entonces ese homes un deles ten 100 anos, e os outros dous andan ao pé de 95 anos, os outros dous, e as mulleres xa van máis por os 80 ou 70 e pico, pero é algo moi importante. Bueno, vai tocar a fibra, vai haber lágrimas. No, seguramente, pero bueno, o máis importante é conseguilo e levar a cabo, porque hai cofradías que é unha pena que non fixeran o centenario, por aí, é un honor e ao mesmo tempo é un favor que lle debemos á xente que chegou aí, lo que estuvo aí con codo, ca pobreza que hubo, e mantendo a cofradía hasta os nosos días, claro. E que de aí quedará como testimonio para as vindeiras xeracións. Dentro do segundo centenario pois aparecerán todas as fotos. Que nós non estaremos. Bueno, pero estarán todas as fotos, os recuerdos, os vídeos. Iso é o que queremos. Claro, e as placas que queden aí para tal. E os que estamos ou estades hoxe traballando aí, hai que traballar pensando nos 100 anos, nos bisnetos, non? Iso é o que queremos, que quede, que siga, pero bueno, como falamos antes, está un pouco complicado e por eso facemos este seminario, para ver si retomamos dunha vez por todas e a ver si as confradías reciben o nome que teñen, o sea, que ten a ter importancia que realmente teñen, porque nunha confradía está todo aí reflexado. Moita importancia social, económica, non só local, sino regional. Regional. Queda algo por decir? Diga o que queira, porque foise o noso tempo nesta ocasión. No, sempre é un gusto falar con vos e contigo, Antonio. O único que podo dicir é, neste caso, que é o que me centra agora, que é o centenario, é que volvo a repetir que está todo o mundo que quere vir está invitado, é que é algo moi bonito. O seminario é, ademais de bonito, é moi interesante, e bueno, o que é o centenario en sí, pois é algo que bueno, para min é o máximo que se pode reconocer nunha cofradía, que é darlle os méritos a quen realmente os ten, e está aí oculto aí un pouco nos papeles, por así dicilo. Pois que o sábado que ven que teñades un gran día de todos os xeitos, non só climatolóxico, sino que dende o punto de vista de aprendizaxe pola mañán de moitos conhecementos e pola tarde de moitos sentimentos, de moito cariño e recordatorio pasado. Un placer contar con vostede, que teñan unha fabulosa celebración do centenario e que a labor continúa. Espero que si, eu creo que si, estáis todos invitados. Quedoume un poquinho atrás, que quizás é moi importante, que tamén isto tamén se fai co agradecemento, por suposto, do Concello e ao mesmo tempo tamén da Consellería do Mar. Bueno, pois que quede dito, un placer, moitísimas gracias por estar hoxe connosco. E a todos vostedes, moitísimas gracias por estar aí. Acudan ou estén pendientes das noticias e informacións que saldrán, lóxicamente, pois o sábado, o domingo e o lunes, que estaremos tamén por aí dando información sobre este acontecemento importante. E hasta aquí foi todo o desta semana. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias a todos.